O torneo da madeira, desde que o ser humano aprendeu a utilizar as maus para traballar, o que máis se utilizou foi a pedra para matar as pedras uns aos outros, despois a madeira para facer un apoio cando iban ben, despois deronse conta que valía para máis cousas. Bueno, cando souperon tamén tornear algo, empezaron a tornear a utilizar. No medievo, utilizábase moito os tornos de pedra, claro, para balustradas, bancos e cousas utilitarias. Desde ese momento, pasou xa as pezas utilitarias, todo isto, estamos falando de evolución, tal como dixen antes, nos sobrevivíamos das pezas utilitarias, os torneiros, logo, empezouse a deixar de traballar na aldea e notouse aquí. Pasamos ás decorativas, servían aquelas para decorativas, pero isto máis para dar un complemento, porque se se pon no sitio a vender unha peza, ten 100 pezas iguales, venderá 20 pezas, pero se ten 200 pezas desiguales, vende moito máis pezas. Entonces, a evolución foi esa, e ora os produtos industriales demandan moito, porque ao entrar na Comunidade Europea xa empezaron a decirnos que os platos de pulpo non podían ser de madeira, hasta que se deron conta que non podían cos pulpeiros. A mí encargaban moitos pulpeiros os platos, pero pedíanme sempre que se facía platos para unha casa, facíaos á miña maneira, non trouxemos en ningún, non traen moitas cousas, pero o plato do pulpo para a casa facíamos platos curiosos e tal, lo cual o fondo é así. Pero os pulpeiros sempre me din que o fondo ten que ser así. Quixeron prohibir o plato do pulpo, pero non foron capaces. E os elementos, tablas da carne, todo iso para restaurantes, sí, conseguiron que se introducira, xa me dirá a mí que é máis contaminante ou máis malo para a salud, se o polietileno, se a madeira, pero bueno, este é de polietileno, fai da mesma forma porque pero eso non é un produto químico. É plástico, é un plástico. E vale decorativo ou vale para... Non usa, sí, pero se vale ou non, xa entra a polémica. Claro, que... Impóñenlo. Así, para o particular, pois eu toda a vida recomendarei o de freixo, porque ademais é unha madeira medicinal, que é a diferencia. Isto sabemos que é unha química, entre comillas, terá algún residuos, pero todo genera residuos. E as madeiras, a naturaleza é moi sabe, os propios medicamentos veñen moitos derivados da naturaleza. Hai madeiras que son tóxicas, o teixo, por exemplo, non trouxe ninguna peza de teixo, pero bueno, o teixo, creo que fan medicamento para un tipo de cáncer tamén, toxina esa. Pero sei como dices. O teixo é un árbol que crece moi pouco, pero ten un fruto pequeniño, rojo, medio moscoso, dulce, comes, pero ten a pedra, e o que ten dentro da pedra, se fai unha boa infusión, manda unha persona para o outro mundo rapidamente. E o franguinho tamén, as casas dos franguinhos que falaban tamén iban para... Todas as madeiras teñen unhas peculiaridades, teñen unhas son medicinales, outras son tóxicas, pero bueno, tóxicas non quer decir que maten ou algo. Tóxico, os medicamentos, se toman moitos medicamentos tamén son contrarios. As cousas pola súa medida. Con madeira de olivo non se traballa nada? Sí, moito. Ademais, é unha das madeiras que máis agradables para traballar, o olor. O olor tan agradable, así como, por exemplo, a cerdeira, a tonta un, fallo na cabeza. O teixo con exceso tamén, hai outras madeiras que, precisamente o olivo é unha das que máis presta a traballar. Que é moi bonita tamén. Sí, claro. Pezas de olivo pasa que un proxen toda a fixina que é a Ucola, a Ucola, hai zonas no País Vasco por aí non traballaban porque hasta creo que tiñen prohibida porque non me extraña. non traballa sin unha protección ao lixar, o lixado. A Ucola empezase a atascar. Tocaba o lunes e estaba toda a semana cascado. Estornudar. Pero tamén hai moitos sitios e moita xente que traballa sin protección e iso é malo. É igual que no coche, se non vamos con as normas e unha protección, isto sería dos badaxustes, pois traballar a madeira igual que calquer outro oficio, como o minero ou calquer outro, hai oficios que son jodidos, pero hai que usar os medios e usar proteccións. O plato de polvo foi decrecéndose co tempo. Antes era máis grande que o de agora, sí, o plato.
o tamaño foi Non cambiando. moito, é igual que o turrón, cando eu era pequeno, tu recordas a mí incluso, as barras de turrón eran así de gordas. De 30 Cando kilos. lles autorizaban a subir o precio, subían o precio e a barra seguía sendo a mesma, pero cando lles autorizaban a subir o precio, ao ano seguinte a barra xa era a mitad máis delgada. Porque iso autoriza. Entonces, o plato de pulpo eu penso que non cambiaba. van subindo os precios. No, ademais poden ches 20 talladas a un plato grande e un plato pequeno, O sea, son 20 talladas, non é... Xa te poden poñer un plato con este couso. Claro, Sí, son 20 talladas. Facedes instrumentos musicais tamén, non? Ah, sí, sí. A madeira ten moitas utilidades. Meu pai tamén facía antigamente, eu non recordo porque ainda non nacera, pero facía gaitas tamén. O que pasa que non era músico, non tiña un oído musical, entonces tiña que afinar outro e supoño que deixou de facer por eso. Pero nun día facía unha gaita. Aquí o que facían moito era do gabeneiro, os eixos dos carros, Sí. as plantillas dos zocos, E do freixo, que xa era do que máis se o facía. freixo cantaba moi ben, os eixos. Sei que porque cantaba o millón. Os eixos cantaban, efectivamente, depois, incluso non sei se de Facíanse de bedoeira tamén moito. Sí. Carballo, en algún sitio metían no río. Claro. Para quitarlle o tanino. Pero o freixo Sí. cantaba moi ben. Bueno, o tanino é para que lle quitaban. As vigas das casas tamén. Pero para que lle quitaban o tanino. Porque quitanlle o tanino para que non agrieten cando sacan do río. Bueno, é que a auga, o río, había zonas de Galicia que incluso antes do patrón, en Mures, concretamente antes do patrón, os xamós metían no río para que se desalaran. Que non supera hoxe, que les quedaba... As vigas, Bien, as vigas e a madeira, mandábanas todas no río. efectivamente, as de Carballo. Sí, as de Carballo. O Carballo Porque castaño ten contén moito tanino, de feito, faise un mueble de castaño novo e é blanco, é un mueble antigo, dixe, é antiquísimo. E non é que fora en sí moi antigo respecto ao novo, é que o tanino, que acabo de mencionar, nas casas na aldea había muebles vellos, solía ser de Carballo ou de castaño. Sí. E por que se poñían negros? Porque non lle quitaban o tanino ese. No, precisamente polo tanino. Polas cuadras do ganado, o esterco, a fermentación do esterco produce amoniaco. E o vapor de amoniaco, en contacto co tanino da madeira, oscurece totalmente. Hoxe usted quere facer un mueble bon, novo, e as tablas, cando estiñan traballadas e lixadas, ou o mueble en sí, o mete nun local cerrado, reducido según o tamaño da peza, por exemplo, se é unha peza desta, nunha nevera bella, nun congelador vello que non funcione, bota un vaso con un pouco amoníaco puro, nada máis que isto mediado de amoníaco puro, no fondo da nevera, pon a peza ali en calquer sitio, ás 48 horas ten a peza como se tuvera 400 anos, de bonita. Depois dalle unha pouca cera ou calquer cousa. Mira, como non se tallan os moços. Moitos fan. E o tema de sacar o tanino, máis que nada, o metelo no río era que o mesmo efecto que o afumado, o secado. O secado era máis tal. E incluso, según o tipo, na fraga, porque non en todas as fragas, se está unha fraga cara ao sol, cara ao mediodía ou cara ao norte, así iba a cantar o carro do vecino, porque na aldea sabían todos, sentían, aí ven fulano de tal, ven do monte, aí vai fulano de tal camadeira, porque o cantar dos carros, hostia, curiosamente é outra cousa que se perde. Sí, non se perde. Cando nosotros éramos na aldea sentíamos, era como sentir a fanfona ou a gaita, era unha música agradable, porque... E curiosamente, a cultura sempre foi aquí en Galicia, antes había olivos, non como en Andalucía, pero cando os reyes católicos, cando nos revolvimos os irmandiños e todo iso, ou revoltas e tal, o castigo foi capar os gallegos e fixeron cortar os olivos todos de Galicia, excepto aqueles que eran para producir aceite para o culto nas iglesias. E volvemos á mesma. Volvemos á mesma. É curioso. Pois, o cantar dos carros, os veciños conocían o carro de quen era polo cantar. Non sabía, os tiñan metían algo así en todo. Pero non acabei. E acordo no meu pueblo, hoxe somos 10.000 habitantes, non? Bueno, foi un pueblo máis ou menos mediano, de tipología de gallego, pero recordo de pequeno, cando eu me criei tamén na casa dos meus abuelos, e de noite, a noite viña o ganado do monte, os
sobre todo na zona que é do Freixo, por aí hacia Ortigueira, que é moi montañoso, non como a Terra Chaca, todo llano. Aí o ganado iba, habíalle pola mañá, iba para o monte, e había ovellas, ali en San Mamés, había centos e centos de ovellas. Todas as casas tiñan o mellor 100 e pico ovellas. E a noite volvían para as casas. Normalmente, cada casa tiña unha marca nunha orella. Había veces que faltaba unha ovella e había 3 motivos. Ou ben que quedou medellada no monte nunhas silvas, ou que o lobo a comera, ou que entrara na casa do outro veciño. Pero depende que veciño fora, porque se aparecía para o outro día, sabíase máis ou menos en que casa entrara. Pero cando non aparecía, sabíase en que casa entrara. Sabía. Ali nas Pontes, cando viñan os días das feiras, que eran o 1º e o 15 de cada mes, baixaban de todas as aldeas, lógicamente a feira duraba todo o día e toda a noite. Baixaban os carros, todo iso. E a Guardia Civil, por orden do clero, puñía os puestos de control, ali non chamamos el, había un, e os carros que baixaban na parte de Roupar e Piñeiro, como cantara o carro, facíanos parar e xa traían, porque sabían o que lles pasaba, traían xabón e untaban para que non cantara, entón podían pasar, porque molestaban ao señor cura, sobre todo se era domingo. Mira tú que se perde en Galicia. E había outros que incluso metían entre o eixo e a roda, metían yo meio un tuxo ao barco para que cantara. O botaban de gas para que cantara. O gas, o gas. Pero do eixo do Tano tamén xa teño sentido, sí. E a de Bidoeira, que me parece que cada vez teñen os seguro tres, a Bidoeira puñese na fumeira para que non se pulillara. O pau de Bidoeira, que se facía pos timos darados, para que non se apulillara, porque era unha madeira que se apulilla moito, metían na fumeira. Entón o fume, despois non se apulillaba máis. Pulábalo como os choreos. Fume tóxico pos... Mataba a Os tocos que era mellor, o Loureiro ou de Vereiro, o pau dos tocos. Porque había dous tipos de paus por aquí, o facían de Loureiro. Ali na miña zona facían a zoca, non facían o foco, pero bueno, e os zocos tamén, porque a mineiro sempre máis... Porque dicían que era máis quieto un que outro, non sei se... non sei, por dentro da madeira, non digo, Debe ser máis lixeiro a meneiro. É máis lixeiro, máis a meneiro. É máis lixeiro, sí. Máis lixeiro. Depois non sei non me dá a reacción cal é mellor, porque tirábase moito a humedad, claro, depois usábase o sebo, ensebaban para que non meteran humedad, cantaban o sebo, enchupábanas en sebo. Ou como se chamaba o regallo do cocho. Tamén. Que se colgaba na malleira e tiñese montado os tocos, abaixo das cousas. As figuras de adorno, as baseas en figuras tradicionais ou son diseños novos? As que faz de adorno, as baseas en... Estas son máis ben diseños que salen sin unha peza, sin untabas bastante nomes, son diseños, isto xa sabemos que é un pouco. Pero bueno, As outras, digo, as outras. isto tamén é curioso, o freixo, que é unha madeira que suele torcer bastante, sin embargo, cortada na súa época é unha das importancias que ten, que non suelen rajar ni torcer tanto, sobre todo se son cuarteadas, o que decía antes, que para facer, por exemplo, esta copa, non é que o árbol tiña que dar este diámetro, porque se facemos unha copa do diámetro do árbol, xa parece que tendría o corazón do árbol, e xa non é a mesma, xa ten unha resistencia diferente no centro que nos lados, entón sempre pode haber torsións. Esta, pode haber uns 30 anos que a fixe. Ese é de freixo. É cuarteada, cortada da súa luna porque o comprobei, e non está nada torcida, nin prendeu, nin nada. Era porque este, xa ves, fixera moitas, cando vendía pezas na Coruña, na calle Real, fora, pois facíamos seguido copas ou xaros, para a Coruña acabábase. Había algún criterio para facer os utensilios de cociña de cerámica ou de madeira, ou é polo prezo, ou dependía do contido que iba a ter o... Más que nada dependía da zona donde... Porque nunha zona que había alfareiros, pois xa facía casi todo de barro. Despois na zona donde non había, ainda que nas feiras había todas, chamaban as cunqueiras as das Pontes, aquel que traían o barro, non sei se o facían e tal, pero a veces complementaban a propia nateira de facer a manteca, segunda zona donde seña, na nosa zona había torneiros, entón facían esas torneadas. Noutro sitio que non había torneiros, facíanes de tabos, corpinteiros, entón eran de veo.
Tiñan un B, unhas aspas dentro, e todo feito de tablas. Entón, facíase rápido tamén. Onde estaba limítrofe, digamos, na zona de Lugo, facíase moito pucheiro, pero depois a tapa e a bala de madeira, de mala roda. E complementábase e funcionaba moi ben. Pero, por exemplo, había diferentes modelos, tanto pola forma, diseño, material... Non variaba moito porque a utilidade era a mesma. O sea, daba igual que fora o mellor para xente de alto poder adquisitivo que para campesinos, por exemplo, que para xente do campo. Ou xente... Non, o que pasa é que, ocorre, por exemplo, as rocas de fiar e todo iso, había as de buxo que era unha auténtica maravilla, porque esas estaban ao mellor nos pazos ou nos sitios de, o que dices tú, un pouquinho máis, as pezas había que facer un pouco